Parede de Barraña. Que tal? Todo ben? Todo ben, sí, non? Nunca pensaste eso realmente difícil que é saber como estás, en verdad? Pasamos toda a vida preguntando que tal? Para recibir as 4 mesmas respostas. Ben, bueno, tirando, máis ou menos, como a sempre. En verdad, é moi difícil, porque a pregunta que tal é unha pregunta moi profunda, sabes? Que non se pode facer sempre. Hai que pillarlle o oído o momento para dicilo, porque senón é como se non dixeras nada. É para abrir, para ver que pasa, para pasar o tempo. Desto falaba Heidegger, que decía que a isto definió como Dasein. Ti podía ser un Dasein auténtico, aí dos do barrio, si afrontabas a realidade. Si decidías decir, vale, si, estou mal, ou si decidías que te preguntaran un pouquiño máis, non? Porque moitas veces decir que estás mal costa, non nos vamos a engañar ningún. É unha putada. Pero bueno, o Dasein non auténtico definiu como aquel que fuxe, non? Que, si, bueno, ben, si, tal, mamá, va, si, está ben, tamén. Aí a facer a comida, o típico. A ver, realmente moitas veces levamos todo o día escoitando que hai que coidarse un mesmo, que temos que coidar dos demais, pero hai xente que non quere ser coidada. Hai moita xente que é moi cabezota e non hai maneira de meterlles na cabeza que se teñen que deixar axudar. E de feito, eu diría que é unha das cousas máis complicadas que hai nesta vida é intentar axudar a alguén que non se quere deixar, que aquí algúns sabémoslo moi ben. De feito, eu creo que moitas veces somos pouco considerados, porque pasámonos... Mira, eu son home, eu creo que é moi difícil moitas veces dicir cousas bonitas porque, bueno, síntese frágil, non síntese un pouquinho débil, non bebé. Non é así tampouco, pero, bueno, xo que hai. Entón, eu teño moitísimos amigos que a palabra máis bonita que me dixeron un ano e medio ven sendo un cabrón ou un puto calvo. E, bueno, está ben. Como chiste, a verdade é que ten gracia, non ten o seu aquel. Tamén teñen sido un pouquinho máis creativos, pero, bueno, vaise tirando. E non pasa nada. Pero moitas veces poño a pensar e digo... Buah, realmente, claro, para facer esos chistes hai que terlle uns huevos, non? Dicir ti, sei que ao mellor che senta mal, pero, por probar. Entón, eu creo que deberíamos empezar a ser un poquinho máis considerados, non? É dicir de vez en cando, bueno, tes o teu aquel, a túa gracia, o teu chiste, non? Ou dicirlle a un amigo te quero... Costa, e non vas dicir sempre, non? Claro, chegas ti, imagínate, despois te preguntenche que tal empresa lle contar a tua vida, tampouco é así, non? Non vamos a engañar que queda un poquinho raro. De feito, eu diría que todo isto ven por como temos feita a sociedade. Nós, contar os nosos problemas, además de ser difícil, é porque pensamos que todo está definido un pouco como o superhome de Nietzsche. Que todo é que tens que ser fuerte, un superhéroe, vamos, como que decía Pose. E tens que ser como Superman, fuerte, aguantado todo e axudar o que faga falta. Pero non sempre é así. Opa, perdón, porque hai algo... Xa non meto máis, non me olvido. Entonces, claro, ti dirías, bueno, pois, se non quero ser frágil, pero tampouco vamos a ir a un mundo idealizado no que todos somos perfectos, pois haberá que poñerse no medio. Pero é que jode estar no medio. Ou eres de dereitas, ou eres de esquerdas, ou eres capitalista ou comunista. E estar no medio ten as súas complicacións. É ter que inventar algo que non existe. Entón, claro, a verdade é que non é moi cómodo, costa o seu. Además que sempre hai xente que che di, claro, se ti eres de esquerdas, pero che gustan o mercado libre, ti és un capitalista, ti non és dos meus, Entón, é levar o peor de cada mundo. É recibir por todos lados. Un xa non sabe nin por onde lle veñen. Por eso, eu, ora poñome a pensar, non? Eu creo que de vez en cando deberíamos deixar axudar, porque vamos a ser sinceros, todo está ben, todo vai ben, pero de vez en cando non vai tan ben. É unha putada saber que alguén está pasando mal e poderlle botar unha man. Non hai cousa que máis me joda dicir ti, joder meu, tenche que estar a aturar, porque máis, non se oculta, aquí non se oculta nada. Tenche que estar a aturar e por enriba non me dis que che pasa. Ti és un cabrón, ti falo para joder xa, non? Bueno, a mí estos son simplemente cousas miñas que me ocurren ás 3 da mañá.
Bueno, e vos, que tal? Como estás?